Por este poboado de Nadal pasaron esta semana os Reis Magos. Melchor, Gaspar e Baltasar atoparon neste mercado agasallos diferentes e orixinais, dende artigos artesanais ata ilustracións como estas. Algo que está tendo moito éxito este ano son as postais, porque xa que non podemos estar preto dos familiares, pois é un bonito detalle, non, enviar unha postal. E aparte, pois teño ilustracións de varios tamaños, cerámicas, pezas de cerámicas que son únicas e feitas a man, así que regalos únicos. Eu penso que as bolas personalizadas é o que máis está gustando, porque pódense poñer o nome que se queira. Os leiriñas tamén están gustando moito, os 3 en rayas, para apoiar o móvil tamén é unha cousa que se vende ben, e os marcapáxinas. E sin olvidarnos dos pendentes tamén. Neste mercado pontevedrés, os Reis Magos descubriron tamén libros para todos os públicos. Iso sí, para regalo orixinal o que se atoparon as súas majestades de Oriente neste outro posto. Durante todo o Nadal tuvemos moito o que son os árbores de Nadal, que chamamos en forma de xabóns, en forma de árbores, de estrelas. Venderonse moitos os regaliños de xabóns así empaquetados pequeniños, tamén se venderon bastante ben. No Nadal hai que comprar natural, isto é todo natural, non é unha cousa que é natural para todo o mundo, vale para os rapaces, para maiores, para todos, o non levar químicos, non levar conservantes, vale para todo o mundo, entón é por eso o natural. Entre compra e compra, Melchor, Gaspar e Baltasar puideron gozar incluso duns ricos churros. Ademais, como non podía ser de outro xeito, neste poboado non faltan tampouco os produtos gastronómicos máis típicos do Nadal, porque que mellor agasallo que un rico doce. Siempre están empaquetados como de forma de regalo. Además tenemos el formato de mini turrones que tienen formitas y aunque parezcan bombones son mini turrones de sabores que también puede ser un buen regalo para estos reyes. Yo creo que el producto estrella fueron unas galletas Red Velvet, que son unas galletas que a simple vista pueden parecer de frambuesa o así, pero son de cacao y vainilla. Y tuvieron un exitazo porque por fuera son crujientes y por dentro se te deshacen la boca. O poboado de Pontevedra foi un éxito durante todo o Nadal e, ademais de recibir a visita dos Reis Magos, este espazo converteuse na parada obrigatoria de todos os pontevedreses durante estas festas.